Xente, vamos a falar un poquinho de festivales. Vamos a falar un poquinho dos festivales que veñen agora en camiño. O puxen ao principio. Mirade que lista. Xente, están sin ordenar, pero mirade que lista. Esto. E esto. Moi boa. Guagul. Guagul y familia. Os quiero. Esto, xente, son os festivais que hai en Galicia ata novembro. Vale? Os festivais que hai en Galicia ata novembro. E non están todos. Ainda me faltan moitos por recopilar. Máis de 35, 36 festivales. Vale? Máis de 35 festivales e sumando. Sen contar, cuidado. E aquí está sin contar. Festas como Noroeste. Festas como en Vigo. Gracias, Royston, por quedarte na sombra. As festas de Vigo, que xa hai concertos tamén. As festas dos pueblos, máis alá de orquestas que poidan levar concertos ou facer... mira, un para poñer o Millarrock, que non o puxen. Millarrock, que non o puxen. E sen contar os concertos da Panorama e da París. Outra cousa non, pero festivais vamos sobraos. Vou facer unha cousa que non é novidosa, e seguramente alguén xa o este facendo ou vai a facer, que vou a coller todos os cartaces de estos festivales. Mirade, Son do Camiño, Castañazo, o Silfest, Ourensound, Surfín de Lérez, o Sodomar, Recordafest, Revenidas, Morriña, 13 Roeis, Breasón, Locura Fest, Noites do Porto, Festival da Luz, Revolta do Umia, de todos. Vou facer un Excel, vou facer aí un traballo ben guapo, dun Excel e tal, e para comparar todos os cartaces e ver canta xente se repite de fora de Galicia, canta xente se repite de aquí de Galicia e canta xente é nova, así, bueno, que sexa. Vou facer unha comparación de todos os que vai encontrando, faltarán moitos, pero de todos os que vai encontrando vou facendo unha comparación. E vamos a facer un pequeno estudio, porque, sinceramente, xente, falamos moito de cartaces que traen pues a Leiva, que se repiten varios, Vetusta Morla, que se repiten varios, e xente dese pau, non? De a nivel nacional. En Galicia, se nos poñemos a mirar Galicia, como ben apunta Fernando, Fillas de Casandra van a estar en todos os putos festivales. A nivel de Galicia se repite moitísimo, o sea, nos centramos moito en que hai que traer e tal, pero que dentro de Galicia non hai apostas tampouco. E é unha pura realidade. Entón, vai estar curioso, vai estar curioso. Eu creo que pode estar guapo facer este traballo. O iremos vendo por aquí. Hoxe me apetece traervos, mira, 2, 4, 6 festivales que son agora prontiño. E o primeiro que vos quero ensinar é este. Ourensound en Ourense, este fin de semana. A ver, Guagul, con mi nivel no hay nadie, eso es verdad. Este Ourensound, y cuidado, ¿quién está abrindo o festival? Fillas de Casandra. A banda da Loba que tampouco asimos a ver en ningún festival en Galicia, A banda da Loba que tampouco asimos a ver en festivales en Galicia, Tamén van a ser das que imos a ver. Ciudad Cara, Juancho Marqués, Bayuca tamén. É unha sorpresa que este Bayuca nun festival, Bayuca é unha sorpresa que este nun festival. Carlangas e Galician Army. Galician Army tamén, Galician Army nun festival. Querendo moito os meus queridos Galician Army.
Bayuca, sí, este é o primeiro festival que fai Bayuca na historia, chaval. O primeiro festival de Bayuca. Na súa historia, Ourensán. Cuidado, Cuidado. Nunca vi que Bayuca que Bayuca están comenzando. No, cuidado, fuera coñas, Bayuca Bayuca como espectáculo en directo é unha pasada, Bayuca como espectáculo en directo é unha pasada, fora coñas. A verdade é que digo é unha cousa, este cartaz para min, a min mólame moito. A min este cartaz mólame moito. E dentro do que hai este ano, en Galicia, é dos máis, a ver, vamos a coller con pinzas o que vou a dicir, vale? Pero é dos máis distintos. Vale? Entre comillas, dos máis distintos, porque mezcla un pouquiño bastante, sigue unha liña bastante curiosa, e hai nomes como Juancho Marqués, Carlangas, De Pedro, Andrés Calamaro, que non se van a ver moito en outros festivales. E posiblemente sexa un pouco dos máis, bueno, dentro do estilo que é, non? Porque, lóxicamente, non é un estilo rock, este festival. De feito, cambiou o seu nome para adaptarse ben ao que estaban a facer. Non un estilo rock, pero bueno, é un cartaz bastante interesante. O día seguinte, de Rapans que non van... De Rapans, xente, de Rapans, por se non o sabedes, de Rapans son un grupo de Muros. Muros é unha localidade que está aí, nunha esquinita. Ese sí, está por aí, Muros. Unha localidade. E de Rapans é un grupo, son 4 rapaces que, bueno, fan ruido, basicamente. E este ano, pois, bueno, polo que sexa, estánlle dando un pouco unha oportunidade de tocar en sitios. É bonito porque Muros é unha localidade chea de delincuentes, chea de xente mala. E está ben que, gracias a festivales, a MAU, pois estén presentes en sitios. Porque, xente, por favor, inserción social é moi importante, vale? Hai que facelo con xente como de Rapans. Gracias. La Dundoneta vai estar en todos, sí. É que amenizando entre concertos la Dundoneta. Vai estar flipante. O sea, é sempre. E aquí, cuidado, a presencia de Andrés Calamaro máis alá, o sea, a min, eu iría o sábado non, eu iría a este festival. Unha das cousas que me molaría ver é a... Sí, o Castelo Ross, sí. Que ese, bueno, a ese ainda lle queda un pouquiño. Eu este festival iría solo por Andrés Calamaro. A verdade, molaríame moitísimo, sen ser un moi fan de Andrés, pero ten que estar guapo ver a Andrés Calamaro en directo por unha vez. O sea, non pagaría solo por Andrés Calamaro, pero eu, se chegase a pagar e ves a Andrés Calamaro, eu creo que desas situacións que un ve e a dice, oye, mira, está aí, sabes? Creo que pode estar guai, a verdad. De feito, joder, está facendo unha gira bastante tocha. Tocha, Andrés Calamaro. E Cariño, son un grupo de rapazas que molan moitísimo. Cariño é un grupo de rapazas que mola moito. Que está moi guai. De Pedro están este venres en Coruña. Está de Pedro este venres en Coruña, pero bueno, está curioso. Vale, temos o Ourensán este fin de semana. Outro que é moi interesante de ver, que sería a próxima semana, é este de aquí, xente. 1, 2 e 3 de xuño. 16º Festival Alternativo Millo Verde, que en concreto é en Redondela. Vou a pasar por aquí. En concreto en Redondela. E ten un cartaz tamén, un cartaz moi curioso, é moi curioso, moi alternativo, valga a redundancia. Que hai cousiñas ben chulas, moitas cousas que eu todavía non escoitei,
Pero, joder, mirade o venres, por exemplo. Rebelión do Inframundo, Escorzo. Vértebras, escoitei, está guapo. O sábado está moi interesante tamén. Ten cousas moi curiosas, a verdade. Treintañeras cañeras. Estaría guapo. Treintañeras cañeras estaría guapo que tocasen hoy día de rebelión. A verdade. Celti Irevire. Celti é unha pasada esta chavala, Celti Irevire é unha pasada. Super 8 está moi guapo, Super 8. Non sei se escoitache desa Super 8 algunha vez. Super 8 está moi guapo, Estiveron aquí na Coruña, non os puiden ir a ver, jodeume moitísimo. Super 8 que se dediquen a música e non falen moito por Instagram. Non vai a ser que vão cagala. Que pasou? Que pasou con eles? Non vin nada. Que pasou? Pérdome moitísimo nesas cousas, en redes, pérdome moitísimo. Hai uns anos o aforgo dos gandeiros quixáronse os ataques que provocaban, basicamente. Está feo. Vale, non sabía. Hai uns anos estuvo moi perdido. Estou aí moi perdido. Estou moi perdido. E... ¿Cuánto costa este festival? Este festival era bastante barato. Joder, mirade si é barato, xente. 20 pavos o 2 ou 3 de xuño, os 2 días. 20 pavos, venres e sábado. Está moi guapo isto, Está moi guapo. Por 20 pavos isto. Está moi guapo. E, joder, é que vos pensade que por 20 pavos ides a ver a Rebelión do Inframundo, por exemplo, xa, que vale, non vai a ser as 2 horas e pico de bolazos que están a facer nos seus concertos de presentación, pero vas a poder ver a Rebelión do Inframundo, sabes? E ides a poder ver a Celtia, a Treintañeras Cañeras, a Tricosis. Está moi guapo este festival, está moi guapo, É unha pena non poder ir a todo. Molaríame ir a este, pero vai estar complicado. É que claro, ir ao festival, ir a Tarradondela, a gasolina, está moi guapo. Este molaríate moitísimo, Guagul. Este molaríate moitísimo. Mira, vou a poñer, porque isto xa é cousa personal. A Celtia Irevire. Porque Celtia Irevire eu teño a sensación de que é pouco coñecida e ten cousiñas interesantes, Cementaré os novos silencios. Ai, os sonhos da vitalidade medran nosso corpo. Oirevire, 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 oirevire. Teñen un directo moi curioso, Teñen moitas ganas de poder ver o seu proxecto en directo. Celtia Irevire, está guapo esto, Está moi guapo.
De feito, levo meses tentando que poida pasar por aquí, pero non hai maneira de conseguir que veña pola Canle, non hai maneira. Ela ten sorriso de deusa, un pranto de nena. Ten no bico pendurada unha verba eterna. Medra ritmo dos tambores soy. Vou a deixar inteira, Aí ven o vento. Medra ritmo dos tambores ollos noso corpo. Aí ven o vento. Oire mire, oire mire, oire mire, oire mire, mire, oire mire, oire mire, oire mire, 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 oire mire, Mira, queridinha, hicho contar a lenda do ollo de vidro. Reposaba cugada nun lar a espera das moreantes, as que crían no ar, conxurando o vento co seu camiñar. aí ven o vento. Oire mire, Nos cantaba, oire mire, bailaba, oire mire, cantaba, oire mire, mire, oire mire, nos cantaba, oire mire, bailaba. Canta moi guai, ten moi boa voz. oire mire, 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 oire mire, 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 oire mire. E xa vos digo, é unha desas que me molaría moitísimo traer aquí a Canle, que creo que ten moito talento, estaría moi guai poder ter unha conversa. Celtia Irevire. Celtia Irevire. Tedes por aquí. Ten cousiñas en Spotify publicadas, está guai, está guai. Está guai. Vale, esta é outra das recomendacións. Bueno, recomendacións. Aquí vamos a falar de todos os festivales, non? Pero é outra das recomendacións que tedes próximamente. 1, 2 e 3 de xuño. A próxima semana, xente. A próxima semana tedes tedes por aquí o Festival Millo Verde. Outro festival que eu creo que é obligatorio tamén ir, finales de xuño. Finales de xuño. O Resurrection. O Resurrection. Eu creo que este non precisa de presentación, non? Eu creo que este falaba Gus aí antes de se eu iba a ir ao Resurrection. Para os amantes do rock, os amantes do heavy, do metal, do que queiras dicirlle, un dos festivales obligatorios para ir, auténtico Cartaz, auténtico locurón de Cartaz. Un festival que a mí me dá moita pena e a pouca presencia galega, dame moita pena tamén a pouca presencia galega, é unha máxima en todos os festivales. É unha máxima en todos os festivales galegos. Son do Camiño, Morriña, Resurrection, Caudal Fest. Creo que hai moitos máis grupos que podían estar dos que hai. E é un pouco curioso tamén un pouco o feito de como, joder, hai xente que se tira moi enriba de outros festivales porque levan 4 grupos galegos e sin embargo aquí van a morte porque o Resurrection, porque non sei que, porque hai o metal, non sei que, o rock.
se criticamos unha cousa dun, criticamos unha cousa do outro. O sea, aquí hai que ter claras as cousas. E o Resurrection, ahora mismo, a como está, ao nivel no que está, no que o Resurrection ahora mismo, da igual a quen poñan no cartaz que van a vender abonos. Xa está, o sea, o Resurrection chegou a ese nivel. O Resurrection, solo por ser Resurrection, vende. Entón, hai unha realidade. Entendemos todos que un main stage non o vai a facer de leiva, pero podes meter a máis grupos galegos nos deses stage, no Chaos Stage, nos escenarios máis pequenos, a verdad. Pero bueno, eu teño moitas ganas. Claro, é que ahora mismo podían facer perfectamente, eu creo que estaría moi guapo un stage, un escenario, chámalle un escenario OG, da igual, como lle queras chamar, sabes? Un escenario no que únicamente toquen grupos galegos. Un par de días. Un escenario no que un par de días. Coagul, un bico. Un escenario no que toquen un par de días. Estaría máis que guapo. A verdad, estaría máis que guapo. E creo que podería ser viable. Non creo que o Resurrection. Sí, non é o que empezou, pero podería volver a selo. O que pasa é que non pasaría nada, O sea, joder, de todo isto, é que de todo isto, de todo o que hai aquí, non terían problema en poder meter 2 días de grupos galegos. Non perdes nada por facelo. Non estamos falando, joder, que telles 1, 2, 3, 4 escenarios. 4 escenarios, podes permitírtelo. Podes permitilo. A xente non nos engañemos, a xente vai por o de arriba. O sea, como moito, eu, por exemplo, eu se vou, que non vou a ir, non me vai a dar os cartos para ir, pero eu iría o sábado pola parte baixa, pero porque son eu. Eu iría por un Desacato, eu iría por uns Mifritos, eu iría por un de Leiva, do sábado. Eu iría por eso, do sábado. Pero claro, falamos de que para ir a ver a de Leiva, a Desacato e demais, eu teria que deixarme 69 pavazos máis gastos de xestión. E sí, son a hostia de grupos, pero 70 pavos por esto, chaval, unha puta locura, 70 pavos por esto é unha puta locura. Casi non os pago por ningún festival o que vou. E por máis días dos todos os festivales os que vou. Entón... porque entra partiendo la pana, invitando a la peña, invitando a caña, sale hija de la dueña, la tienes loca, loquita, loca. Tú eres un fiera. Eres do bando do peido ou do rapeiro? Por que escoller, querido Palermo, puidendo saborear ao rapeiro completo e ao mesmo tempo ulir o seu peido? Gracias por esa renovación, Palermo, 11 meses xa por aquí. Moitísimas gracias por renovar. Xente, hoxe ten un directo Palermo, non sei de que, vin que publicou aí que ten directo, así que se non o coñecedes, que eu creo que xa todos o coñecedes, por favor, dadelle aquí un seguimento a Lermi, por favor. Lakers. I want you to really concentrate on me. No entiendo, Lakers, no conozco. No sé de qué me hablas, Palermo. No conozco yo Lakers. Eu solo nuggets de pollo. Eu nuggets de pollo. Nada máis. Eu nuggets de pollo. Neso, nuggets de pollo sí. Nuggets de pollo sí.
Xa tanto falamos aquí de Deleiva, un poquinho de Deleiva, para que saibades quenes son. Tamén che digo, esto no Resurrection de repente é como, hostia. Posiblemente sexa dos temas que máis me molan de Deleiva, E estiveron aquí na Coruña e non os puiden ir a ver. E jodemos moitísimo non poder ir ese día. Estaba cunha fiebre criminal. Estaba horrible. O sea, vos imaginadevos como tiña que estar eu para ter entrada para un concerto gratis e non ir a velo. O sea, como estaba eu. Pasado que se queda detrás. Joder, cómo se puede ver sin saber el dónde no tener y querer, el ser o no ser. Viento del norte, sopla en la piel, cristales rotos contra la pared, despertar de sol a sol, sin saber a dónde voy, sin saber quién soy. Son los Está moi guapo este tema, Viento del Norte, está moi guapo. Está moi guapo. Vale, outro festival que vos quero ensinar. Que me apetece falarvos del, seguindo un pouco na liña do rock, porque sei que aquí moitos sodes moi rockeiros de Dios. Este celébrase o 17 e 18 de xuño e tamén está moi curioso. 17 e 18 de xuño, o Noceda Rock. E aquí mola moito Noceda Rock porque aquí a Banda da Loba. Que sorpresa, a Banda da Loba nun festival. Que sorpresa, a Banda da Loba nun festival. Meu Rock, GZ, que pasaron por aquí, bestiales, moi bestiales. Vai estar complicado que veñan por cerca de Coruña, pero meu Rock abrindo. Tecor Societario, que teñen un directo bastante curioso, Arritmia e Lisca para pechar. E despois teñen unha cousa, este festival moi guapo, porque despois, o domingo, teñen o peche, e están os Barbansónicos na sesión Vermú, teñen un concerto para nenos con Pacolas, que se non coñecedes o proxecto de Pacolas e tedes nenos, vos lo recomendo moitísimo porque é unha forma moi interesante de achegar o rock, de achegar a música aos rapaces. E hai bastantes proxectos deste estilo de rock e de música en xeral para nenos, aloxados da música de Pocoyo e todas estas caralladas das cales eu teño que acostumbrarme porque agora tócame a etapa de que cada vez que veña a miña filla da casa haberá que poñerlle os dibuxitos, haberá que poñerlle aí a Pocoyo e Dora la Exploradora e todos os debuxos que se le ven agora, tocará eso. E despois o peche con ITH, que tamén son unha banda bastante curiosa, e este é un festival que vos lo vou a pasar por aquí tamén o cartaz, 17 de xuño. Este pode ser que sexa gratuito o Noceda Rock, ou ten entradas. Creo que este é gratuito, non? Sóname que é gratuito. Non pon nada por aquí en ningún lado de comprar entradas, así que supoño que será gratuito. Teñen ademais autobús dende la Lín a Noceda, onde se celebra. Eu creo que debe ser gratis. Ten pinta que é gratis, sí. É que mola moito. Está moi guai este festival, É un festival moi interesante. Teño ganas, o que pasa é que eu non vou a poder ir.
non me... Porque todavía non se inventou a posibilidade de estar en dous sitios a vez. Non se inventou. Pero estaría guapo porque, sobre todo, quero ver a esta xente. A meu Rock GZ directo. Outro día máis sen verte, outra lúa máis sen poder verte. Quero lembrar cada minuto, cada mañán ao teu lado, buscando a cegas ese calor de madrugada, de frío a inverno. Outra lúa máis sen picante, outro sol máis sen poder tocarte. Teñen moito... É un guitarreo ben guapo este grupo, ten un guitarreo moi guapo. Veñen de cambiar o batería, creo. Veñen de cambiar a formación. Tiveron aí un cambio de batería, pero bueno. Teño moitas ganas de poder ver. Poder sentir cada bico faz que perda a razón, imaginando o teu corpo desnudo sobre o meu colchón. Están interesantes. No Ceda Rock, xente, 17 e 18 de xuño. Aquí vou a poñer outro festival que, a ver, eu creo que, mira, é un festival do cal vou a falar agora, tamén é en xuño, porque os que vos traigo hoxe son todos en xuño. Bueno, igual falamos de algún máis que se celebre en outro momento. Pero este festival, eu creo que Volk vai ir de cabeza. Volk vai ir de cabeza. Gus vai ir de cabeza este festival. Sen ningún tipo de dúbidas. O sea, este é un festival no que máis dun dos que estás aquí, Falún vai ir de cabeza. Máis dun vai a ir. Flípame os festis rollo nome do sitio e xénero musical. É que, ao final, joder, a ver, sinceramente, é mellor un Noceda Rock, un Milla Rock, un o Rock in Cambre, que casualmente todos os festivales con xénero musical son todos rock, na súa maioría, que non meter un Morriña ni mierdas destas. Ou non meter como nome o Son do Camiño. O Son do Camiño, a ver, o nome do Son do Camiño... A ver. Festival que se celebra 15, 16 e 17 de... Sí, este é o que vas a ir. Porque, joder, eu sei que ti queres ir a ver a Duki. Eu sei que ti, Volk, queres ir a ver a Duki, queres ir a ver a Trueno en directo, queres ir a ver a Maluma. Regalaronme 2 abonos e os regalei. A ver, Fernando. Mira, voume quitar os cascos, voume poñer serio. Fernando, eu teño abonos do Son do Camiño. Abonos que podía vender por 60 euros. Máis baratos dos que os comprei. Recuperábamos os cartiños e tomábamos unhas cervezas. Era un win to win. Eu invitaba a cervezas.
cago en Dios. Fernando, avísame esas cousas, joder, amigo. Avísame esas cousas. É un win to win, joder. A ver, este é un festival que, lóxicamente, non vale para todos. E máis alá dos temas, o sea, que eso xa está máis que manido aquí, está máis que falado. Máis alá da presencia de galego, máis alá do estilo, ser un festival que atrae xente. E hai unha cousa que é innegable, porque ao final moito a xente vende abonos, moito a xente non quere ir nadie, pero agótanse as entradas de día. A xente está poñendo á venta os abonos, véndense moi rápido. E é, sen dúbida, posiblemente sexa o festival galego por excelencia de reunión de xente. De reunión de xente. De vamos a escutar música, vamos a beber e vamos a emborracharnos. A min personalmente atréme moito. A verdad, atréme moito. Atréme porque eu aquí vou a poder ver a artistas que de outra forma non iría ver. Eu, por exemplo, a Leiva o quero ver en directo, pero non quero pagar por un concerto de Leiva. Eu a Steve Angelo molaríame velo en directo, pero non vou a pagar por un concerto seu. A xente como a Duki ou Vetusta Morla os quero ver en directo. Bueno, a Duki xa o vin o ano pasado, pero os quero ver en directo. Non pagaría por un concerto seu. Que tal, como estamos, Aaron, tío? Como estamos? Chego moi tarde? Non. Bueno, a ver, xa falamos do de Boyanca e Hugo. De eso sí xa falamos. Agora estamos, bueno, mirando un pouquiño de festivales que hai próximamente. De eso sí xa. Espérate. Espérate. Ui, que casi liquei unha cousa. Espérate. Ai, mierda. Volk, tes por aí o enlace das anotacións? Non me vai o WhatsApp web. Cago na puta. Tes o enlace por aí das anotacións? Pásame polo WhatsApp. Porfa. Eu devo dicir que foi un ano pasado un día porque tamén me regalaron as entradas e non estivo tan mal. Tiñas diferentes rollos e se non querías ver algo que non te gustaba este outro rollo. Eso é o bo que ten. A ver, o bo que ten é que ten moitos estilos. A ver como poñen os horarios. Teño moitas ganas de ver os horarios. Vale. Vale, Aaron, paseche por WhatsApp unha páxina con anotacións sobre o tema de Hugo, con explicacións e demais. Pero, por exemplo, hai unha... non sei se ti fuches Partox polo escenario dos DJs. O escenario dos DJs é unha auténtica pasada, porque está onde a comida é un escenario pequechiño e aí vai estar guapo. A ver, eu aquí teño ganas de ver xente. A min, deste cartaz, que eu quera ver por riba de todo, está Leiva, Steve Angelo, Viva Suecia, Sila Lúa e The Rapans, do primeiro día, por riba de todo. É o que máis quero ver dese día. Do venres, quero ver Trueno, atráeme por velo, a verdad, creo que, bueno, pode ser un directo entretido. Xoel López, teño que velo si ou si. Ginebras e Delaporte, quero velo, o sea, Delaporte, é que Delaporte ten un directo moi guapo, mirade. Mis ojos derrumbarán el mundo en el que me haces llorar, que tú no eres nada ya. Delaporte en directo é unha... Nunca a vin en directo, pero vendo vídeos como este flipo,
Y solo quiero pensar que me dejas en paz y que miro hacia arriba sin muro al final. Ahora puedo pensar y ver la realidad y que entiendes por fin toda la verdad. Tienes que saber ya que tu fuerza no es más que una fila de engaños convertida en verdad. Que no me duele ya y que no me escapara, que tú no eres nada. Quieres hacerme callar. E isto ali no son do camiño, supoño que será escenario pequeno. Bueno, non o sei, supoño que será escenario pequeno. Ten que ser unha pasada isto, Mira, pois algún lle interesa. Aí está. É un directiño de 45 minutos que se non coñecíades a Delaporte, creo que vos vai a facer, bueno, descubrir un proxecto moi interesante. Despois, é que, joder, o venres a liña baixa é brutal, a segunda liña. Xoel López, Ginebras, Delaporte, Niña Polaca e Fillas de Casandra. E a maiores, nos sesións DJ Camiño e Galician Army. Está moi guapo. O sea, eu quero ver Xoel López, Ginebras, Delaporte, Niña Polaca, Fillas de Casandra e Galician Army. Niña Polaca que tamén está moi guapo en directo. A Niña Polaca veñen de sacar este tema. Niña Polaca. Hola Clarita, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Alfredo el canallita, que te pires ya. Estoy buscando a alguien entre la gente tan corriente. Te he escrito, te he llamado, que aparezcas ya. Hacía mucho tiempo que no estaba solo entre tanta gente. Me he vuelto un poco loco y me quedé sin gas. Me he vuelto un poco loco y no sé si... Mólame moito este rollito. Está elevando moito a nivel España este tipo de indie rock así canallita e teñen cousiñas interesantes, E despois, o último día do segundo camiño, a ver, aquí hai unha rapaza, o sea, é o último día do segundo camiño. Hai unha actuación que teño que ver por riba de todo, que é a de Chica Sobresalto. Aí teño que verla por riba de todo, pero é que, joder, xente, pois vou a facer unha confesión. Podo confesarme ante todos vos? Estás mejor de la panza. Perdón que... No, si de la... Clarita. Si solo... O sea, a ver, Clarita. Que lo que hice fue cagar 3 cagallones. Cagué 3 cagallones. Pero cagué 3 cagallones de que estoy bien, ¿vale? O sea, no... ¿Qué decir? De que vas al baño, cagas y quedas contento. No de estar mal, al contrario. Si es de... Joder, qué bien estoy. ¿Sabes? O sea, no, estoy bien. Simplemente cagué 3. Ya está. Hoxe anunciaron os gañadores de Mans. E vai tamén futuro alcalde. Sí. Que tal, Rubiño? Como estamos? Sí, o bingo. Bueno, falamos antes. É que claro, ves tarde, Aaron, tío, ves tarde. Falamos de eso, que vai futuro alcalde o son, Hidden os Revenidas, e despois outros dous que vai... Papá, mierda. Ojalá os xoves. Espera, que vas tío xoves. O sea, que o xoves 15, querido Aaron, o xoves 15 imos queimar, amigo Cadenas 24, imos queimar o son do camiño. O sea, estásme a dicir que o xoves imos queimar o son do camiño? Anda que... anda que no... Anda que no va a estar guapo eso. ¿Va a estar Maluma? Sí, Clarita, y es el que no quiero ver.
O sea, para min, Maluma vai a ser o momento ir cenar. O venres, o meu momento vai ser Maluma para ir cenar. E pa diante. Vai ser o meu momento cena. A verdad. Bueno, espérate, que eu iba a facer unha confesión. Cando chegou Clarita e falei de caca. Xente, do sábado, hai un artista, bueno, quero ver a Chica Sobresalto, obviamente quero ver a Chica Sobresalto, pero vou vos a recoñecer unha cousa. Quero ver, sí ou sí, preciso, vela, e aparte se pode ser bastante cerca incluso, a Aitana. Xa está, xa o dixen. Quero ver a Aitana en directo. Creo que ten que ser unha pasada o seu directo, sinceramente. Creo que ten que ser unha pasada. Teño moitas ganas de poder ver a Aitana en directo. Xa está, xa o dixe, non pasa nada. Quitademe o que digas. Creo que pode estar guapo. A verdad. A mí o único grupo que me chama a atención é de Laporte. E logo de Rápanse fillas non. Si Aitana gramos. La madre que te parió. Ese está guapo, Volque. Aí che dou. E despois, a ver, Duki, Vetusta Morla, Woz. É que o meu soño do sábado, xente, é que isto pase en directo. O meu soño do sábado é que isto pase en directo ali. Sus alas detrás de mí me silba y enreda mis pasos. Si esto pasa en directo, que debería pasar, supoño que sí. Si esto pasa en directo, esto é que canta Liboria con eles. Que se suban a Liboria. Se suben a Liboria y esto... Reunido otra vez al consejo de sabios, ponedme una vela, estoy atrapado. Me corro en directo si esto pasa. Te lo vamos en 3, 2, 1. Hoy no vine a dar consejos de sabio, porque no sé mucho, pero al menos lo encaro. El corazón es sabio cuando empieza a escupir rimas y cuando la verdad empieza a sacar poesía. La sabiduría está en las sierras, cuando parece que todo nos aterra, cuando parece que la paz gana con la guerra. La música nos salva, nos hace de cable a tierra. Hay que encontrar la manera, el amor está en el aire, que lo agarre cualquiera. No hay divisiones, colores ni banderas, se sabe que el amor no entiende nada de fronteras. Eso está claro que es así, por eso mismo lo viví, por eso traje que estos versos y se los quiero compartir. De una plaza en Argentina hasta el Wanda de Madrid. ¿Y qué vamos a hacer? Es un misterio. Caen los estadios, caen los imperios. Lo que no cae es la gente, lo que no cae son todos estos supervivientes. Por eso yo lo cuento siempre, improviso para eludir la muerte. No me escribo los discursos como esos presidentes que adornan lo que dicen para engañar a la gente. Yo te canto la justa, la chuta, canto lo malo, lo que me frustra. Hoy hay jarana, hoy nada nos asusta. Madrid está de fiesta porque toca Vetusta. Es que, o sea, realmente acabaría chorando de ver esto en directo. Acabaría chorando moitísimo. De verdad, Sácame del corredor, con vos en el escenario, de Argentina hasta Madrid, en el metropolitano. Quiero versos libres, quiero arrebatos. Sería unha pasada. Que, por certo, acabo de darme conta unha cousa, xente, que si Aaron vai estar os xoves para o concerto de The Rapans, xa teño quen axude a que eu poida facer o avión durante o concerto.
Xa está. Mira, ves que fácil. Xa está. Que de puta madre vai estar eso. E despois, Chica Sobresalto. Chica Sobresalto vai estar guapo. Chica Sobresalto vai estar guapo tamén. O sea, xente, por favor. Esto. Desorden sistemático, antimatemático. Desorden sistemático, antimatemático. Ahora que abrirse en canal es tan mainstream, toda la sangre por el suelo, como una peli macabra de Saw. Ahora que ser honesta está de moda, solo si vende tu verdad. Es un absurdo desnudo semi. Chica Sobresalto que non se está a valorar o que fai como se debería, como se debería. Talentazo desta muller, talentazo. E todo porque estivo en Operación Triunfo. E como estivo nun talent show, xa, ala, non vale pa nada. No. Todo en las entrañas. Yo lluevo lo que tenga que llover. Nah, moi curioso, moi curioso. Moi curioso. E este é o segundo camiño, basicamente. Eu vou a dormir no camping, así que a dúbida está como vou a chegar eu o sábado. O sea, vou a dormir no camping, non teño que levar coche, teño o alojamiento a 2 metros do festival. Bueno, xente, foi un placer coñecervos. Foi un placer coñecervos. Despois, outro festival que quero ensinarvos, outro evento, que vos quero falar del. Antes de irnos. Non teñen Instagram. Non teñen Instagram. Que o son do camiño... ollo, Dani, que o son do camiño vai Lucía. Rubiño. Rubiño. Que mellor... A ver, Lucía ten que saber como son. Pasa nada. Van sus papás para cuidala. Van sus papás para cuidar dela. Non hai problema. A ver, había outro... que os quería ensinar, pero non ten isto. A ver, espérate. Ou apuntei mal o nome. Como se chama, Aaron, o festival do 1 de... Do 1 de xullo. É 1 de xullo? Cando é? O que vas ti e vai Río, como era? O do 1 de xullo, que actúas ti, que actúa Río con David tamén. É 1 de xullo, pode ser. O Pedrigueira, as festas de Pedrafigueira, eso. Non é festi, pero bueno, hai actuacións. Non é festi, pero hai actuacións. Eso, joder,
Adre, chaval, que eu entiguei como apuntei eu? Me cago na puta. O sábado 1 de xullo. Sábado 1 de xullo. Joder. Mirade que tamén está guai. Que está guai isto, porque hai unha disco móvil. Bueno, está guai. Disco móvil de puta madre. Musiquita, tal, papá. Fiesta pa aquí, fiesta pa allá, DJ. Está chiña. 18 anos na música autodidacta, participou no lugar. Río e David e Amoevo. Tamén en Lamas de Castelo, en Pedra Figueira, Carnota. Está moi curioso. Que plans tens ti? Que plans tens ti, Fernando, máis importante que ir a ver a Río, a David e a Amoevo? Que plans tens ti máis importantes que isto? Que plans tes ti máis importantes que isto? Máis importante que este evento. Non vamos a poñer a Moevo, que xa puxemos moito. Xa o sabes, ir a capital do reino. Xa sei eu, xa sei. Porque ti es un madrileño. Vale, que máis vos quería ensinar eu aquí? Non, pois xa está. Estos eran os festivais que vos... Bueno, estos eran os eventos ata xullo que vos quería ensinar. Pois non teño máis. Non teño máis preparado xa. Son os que vos quería ensinar. Hai moitos máis, xa vos lo dixen. Hai moitos máis. En todo o verán. Hai moitísimos máis. Bueno, despois está... Sí, claro, sí que está este, espérate. Está este, que non hai todavía anunciados, solo hai uns anunciados. Que tamén é moi interesante. O Surfing de Lérez. O Surfing de Lérez, xente. Non, pois xa se anunciou outro. Surfing de Lérez, 22, 23 e 24 de xuño. En Pontevedra. Gratuito. Festival gratuito. E actúan The Rapans, xa anunciados, e Adrián Teams. Xa dicía eu que me sonaba Adrián Teams, da Fundación Paideia. Adrián Teams, da Fundación Paideia. Mirade. Este é Adrián Teams. Don't you mind the money? We'll soon have enough. And don't you find it funny drinking from a plastic cup? You see your disadvantage. It's your advantage to roll them over into something new. And it feels like there ain't nothing I couldn't do lately since I got you. And I got you. And there ain't nothing that. Ten moi boa voz este rapaz, ten moi boa voz. E sona moi guai o que fai. Sona moi guai a música que ten. Sona moi interesante. Sona moi chula. Sona moi moi chula. And all I need is just return. Y ata aquí. Ahora sí que xa rematado o que tiña previsto ensinarvos hoxe.